Bueno, é unha honra compartir este día con xente referentes tan especiais para todas nós. É unha honra, é un placer. Bueno, vou empezar facendo unha fotografía. Unha foto dunha serpe, Ourense. E entón, nesa foto, que hai? Que temos en Ourense? Pois temos unha foto dunha cabeza. E na cabeza estamos a cabeza da provincia máis pobre, non de Galicia, de toda España, a máis pobre. Pobre, xa matizarei. Temos na cabeza o índice maior de paro, de migración, de abandono. De abandono. Isto non é unha fatalidade, queridas, non é unha fatalidade. Isto ten unha causa. Temos que mudar a pel da serpe. Temos que mudala e podemos mudala. Por que de 300 e pico mil habitantes que ten a provincia, 100 e pico están en perigo de pobreza? E moita xente en perigo de pobreza extrema. Por que non é unha maldición que haxa nenos desnutridos? Iso non é unha maldición divina. Iso ten causas. Eu estou reflexionando moito... Perdón. Da igual a chuleta, vou me defender como poida. É que me dixeron 15 minutos, voume adaptar aos 5, non? Entón, ben, non é casual, non é un porque sí. Non estamos no nivel máis angurioso de moitas cidadás que viven mulleres labregas, porque falemos tamén das mulleres labregas que non teñen a propiedade das terras, ou mellor non figuran como propietarias, pero que levan mantido toda a vida un peso moi grande asimilando cuns sombreiros fortes. Non son vacas mansas, non son mulleres resignadas, nin nós, ninguén de nós estamos resignándonos diante dunha situación que ten causas, que ten motivos. E ese motivo é o exilio, o abandono, o que nos someteu o PP todos estes anos que leva gobernando, mirando para outro lado, gobernando para mirarse os propios embigos, con unha boca inmensa. Eu imagino, vemos, unha boca inmensa, chea de que? De voracidade, de cobiza, insaciables. É como a lenda de Robin Hood ao revés, non? Parece que temos que sacarlle os pobres para darlle os ricos. Entón, o 1% máis rico, e o resto da nosa poboación empobrecéndose cada vez máis. Entón, cando dicimos hai unha causa, hai tamén datos concretos. O 55% da idade, promedio de idade da nosa provincia é de 50 e pico anos. Se falamos das etapas da vida, que pasa cos pequechos? Os pequechos, no rural sobre todo, están perdendo postos de traballo nas escolas. Postos de traballo os profesores. Quen pode pagar 300 euros de libros? Quen pode pagar en primaria? Por que a nosa provincia que máis abandona os nenos con necesidades educativas especiais? É onde máis se reduciu os traballadores na nosa provincia. Porque non interesa que esteamos formadas, non interesa que sexamos libres. Claro que non. Entón, sabedes onde se recortou máis? Porque sabemos o que se recorta na sanidade, sabemos o que se recorta no ensino, entre 13 e 18%, unha barbaridade. Pero sabedes onde máis se recortou? En cultura, o 55%. Entón, cando falamos de cultura, falamos de traballadores tamén e de usuarios. Non falamos de cultura como evento económico, non. Falamos da cultura do común, do ben común, da cultura que todo o mundo ten dereito, é un dereito universal que nos fai libres. Pero por iso tamén recortaron. E por que recortan? Porque hai moita xente tamén no campo da cultura que está na franxa da pobreza. Non o parece, pero é real. E tamén, sabedes onde recortaron moitísimo? A nosa comunidade é a terceira en feminicidios de toda España. A terceira, amigas. A segunda xa,
grazas pola información. Pois iso hai que revertilo. E hai que revertilo porque recortaron en prevención. Claro, se o teu home te maltrata os sábados, non chames porque non hai ninguén, nin os domingos. E pola noite tampouco, sabes? Aí recortaron un 20 e pico por cento. E nas mulleres con perigo de ataque real, un 40 e pico por cento. Estes recortes non son porque sí. Isto dá o pulso inmoral, indecente, o pulso sen conciencia. Se falaba de, en vez de un corazón latexando, ladrillos. Sí, ladrillos, claro. Hai que dimensionar outra calidade de vida. E mareas, escoitade as ondas do mar, amigas, mariñeiras, mariñeiras de río, mariñeiras do mar. Están medrando, medran moitísimo. Hai marea, e marea hai solucións a todos estes problemas, porque hai priorización da pobreza, hai priorización das mulleres, do ensino público, da sanidade pública, coidado, asistencia, prioridades moi claras, capacidade, solvencia, decisión, querencia e entusiasmo. O 25, xogámonos o futuro. Hai marea, hai marea, hai marea e medra, medra e medra. Eu sempre digo que o mellor capitán desta nave é Luís Villares. É un capitán sen medo, é un capitán honrado, é un capitán coherente, un capitán competente, é o mellor capitán e doulle a él a palabra. Grazas.